Dende o corazón, capítulo 1. De pequeno tiña un amigo imaxinario, chamábase Jane. Era fan de Juan Carlos Valerón. Pasamos 1000 tardes vendo o Depor e tentando adiviñar o nome dos xogadores nunha tele co Canal Plus codificado. Pasou o tempo e un día meus pais preguntáronme que fora de Jane. Eu respondinlles que xa non estaba, que marchara ás Canarias nun avión. Isto nin Rosalía de Castro, que en Galicia emigran ata os amigos imaxinarios. A cada avión acompañaba un "Aí vai Jane". En un deses avións marchou tamén un día Juan Carlos Valerón. Eu aprendín a lección. Por iso, en canto vin a Yeremai, activei o meu seguro, o que merquei cando Jane e Valerón desapareceron. Ese que me impide que Yere sexa o meu amigo, porque os futbolistas son un pouco como os amigos imaxinarios. Pensamos que os coñecemos, pero non sabemos nada deles. Pensamos que nos pertencen, pero un día fan as maletas e marchan a habitar os soños doutros adultos que, como a nós, queren seguir sendo nenos. Cada toque de Yeremai esperta en min unha voz que me lembra que teño que ser prudente, que algún día toda esa maxia volverá a desaparecer, e cada vez que o teño asumido, que recubro o meu corazonciño con Porexpan para amortiguar o golpe, vai Yere e fai outra bicicleta. Este verán fun de vacacións ás Canarias, non atopei a Jane, pero entendín por que marchara. Quen non querería vivir no paraíso? Un garda forestal explicoume que o pino canario é un tipo de árbore moi peculiar, porque aprende a buscar a auga nun clima seco e as súas raíces exténdense de forma absolutamente vertical, sendo o dobre de longas que o seu tronco. E lembreime de Yere, de toda esa adolescencia e mocidade complicada, a das raíces que botou na Coruña. Ese Yeremai é como a un pino canario? E se as súas raíces no Depor son tan profundas que xa só pode florecer aquí, o fútbol é o recuncho que os adultos gardamos para crer que os soños aínda se poden cumprir, que os amigos imaxinarios son reais e que a maxia, nas botas de xogadores como Yeremai, sí que existe.